A historia de Carlota, contada pola súa nai, de verdad que é impactante, moi impactante. Deixa testemuño da dureza do seu día a día, pero tamén do amor e dedicación dos seus proxenitores para vencer todas as barreiras que atopan a cotío. Carlota é unha nena con TEA, con trastorno do espectro autista, cunha gran dificultade para comunicarse con outras persoas. Usa un dispositivo electrónico de comunicación no CEIP As Veigas, centro educativo onde se atopa matriculada. Mentras este dispositivo non foi entregado no colexio, pois Carlota tiña episodios de agresividade, debido á frustración que sentía pola falta de entendemento tanto coas súas docentes como polo resto dos compañeiros e compañeiras. Incapacidade tamén para poder seguir o ritmo das clases a diario e por carecer dunha persoa de referencia estable para varios cursos que poida apoiala dentro da aula ou carecer a se mesmo daqueles recursos profesionais de especialistas específicas para atender o seu trastorno e facer que Carlota avance. A nai e o pai de Carlota xa estaban pendentes durante todo o verán de averiguar coa dirección do centro e mesmo co Departamento de Orientación de se este curso a súa filla iba a dispoñer dos recursos docentes e especialistas que iba a necesitar. A situación no mes de xullo aprevía serias dificultades que despois foron confirmadas no mes de setembro. Mentras as demais familias disfrutaban cos seus fillos e fillas da praia e de actividades de ocio desta estación e das vacacións, familias como a de Carlota, non solamente ela, estaban centradas durante todo o verán en reclamar, como todos os anos, os recursos que precisaban as súas fillas e fillos. Mentres o resto dos pais e nais pasan tempo, despois das clases, habitualmente, nas tardes, no parque ou en actividades extraescolares, a nai de Carlota tense que ir a 30 kilómetros a Vigo para facer distintas terapias que Carlota precisa, terapias que a maioría delas son privadas e que custan uns cartos importantes, a parte do tempo que necesita para ir e vir, e, que ten pouco apoio económico por parte da administración educativa. Deben buscarlle, ademais, outras actividades físicas que complementan esas terapias e que faciliten tamén unha maior habilidade psicomotriz ou física e, ademais, unha relación social con outras nenas e nenos. Se falamos coa nai e o pai de Carlota, sobre esta total disponibilidade que necesitan para a súa filla, eles evidentemente comentan que non é ningún sacrificio para eles, porque, eles están volcados con esta nena, a queren pola vida, e saben que vai a ser moi bo para ela o que fagan neste momento para cando ela sexa adolescente ou adulta. Pero sí que é certo que pregúntanse a diario por que a Consellería de Educación e a Xunta en xeral non facilita os recursos necesarios que estes nenos, como a súa filla, precisan para a súa formación, sentíndose totalmente discriminadas en cada reclamación que deben realizar. No caso da escola, todas as persoas damos por suposto que dentro dos colexios están todos os recursos a dispor de todos os nenos e, de feito, deso se jactan tanto o conselleiro como o presidente da Xunta en cada ocasión que ten. Pero non é certo, eso non é así. Carlota, malia ter o seu comunicador, sigue estando frustrada porque carece desa profesora de referencia que lle anticipe o que vai a acontecer durante toda a mañán. E, aparte, que lle adapte tamén os contidos de xeito visual, tanto en imaxes como en pictogramas, porque moitas veces o seu titor ou titora non pode facelo, porque, aparte de Carlota, hai outros 20 nenos ou nenas dentro da súa clase. No patio que acontece? Outro tanto. Carlota, a maioría do tempo, está soa. Está soa porque non ten esa persoa de referencia que faga todos os xogos donde ela poda estar incluída. Todas as autistas lle gusta estar soas? Pois non, non. Igual un día, unha hora, algún rato, pero de xeito permanente e constante non. Elas tamén necesitan ter amistades, igual que todas as persoas. Noelia, a nai de Carlota, pensa que estes nenos e nenas son de segunda clase para a Consellería de Educación. E dime textualmente, vou ler, son de segunda porque eu teño outro fillo e nunca tiven que reclamar nada na escola. Se para min son iguais, por que para a Xunta non? Eu visto os dous, doulle de comer os dous, levo os dous ao pediatra. Por que a Xunta fai esta diferencia en educación? Pois porque son de segunda para eles,
todas as nenas e nenos con diagnóstico. Seguro que así, síntese tamén Ana, outra das nais afectadas, e que hoxe nos acompaña precisamente no Parlamento, xunto con outras persoas de Pontareas, as que saúdo desde aquí. Pero sigamos o fío desta historia. Carlota atopouse desde o primeiro día de clase que non ia dispoñer da PT especialista que necesita, unha PT preferente, unha especialista en pedagogía terapéutica, e tampouco das horas que vai necesitar semanalmente de PT ou de audición e linguaxe. E o caso de Carlota é que non é o único. Non é o único nin no seu centro, nin é o único en Pontareas, nin en toda Galiza. Todo o alumnado NEAE ten o mesmo problema de outro centro de Pontareas, que é o mestre Ramiro Sabén Mosquera. Así que todos esos nenos e nenas habría que garantirlle ese dereito que teñen a ter apoios e reforzos para poder seguir o ritmo da súa clase. Son alumnas e alumnos matriculados en distintos cursos e niveis e que teñen un denominador común que é un diagnóstico, con informes médicos, pero tamén con os informes da súa orientador ou orientadora do propio centro escolar, que precisamente a Lei de Diversidade é o que di, que eses informes son os que van a decir os apoios, os reforzos concretos e cuantificados que vai a necesitar cada alumno de xeito individualizado. Pedagogía terapéutica, como dicía antes, algún preferente, o sea, para un solo neno, audición e linguaxe, ou incluso auxiliares auxiliares coidadores e coidadoras, para poder avanzar tanto a nivel persoal como a nivel educativo. En este caso, en este centro, hai 5 nenos e nenas que por sí mesmos non son quen de comunicarse e precisan axuda a través destes dispositivos dos que falaba electrónicos comunicadores. Pero só unha delas, Carlota, é a única que dispón dese dispositivo. Ahora xa sabemos que foron técnicos a valorar esa situación no centro. Ahora falta saber canto van a tardar en entregar os dispositivos dentro do centro educativo. E serían 6 os casos de alumnado que precisarían ese PT preferente para cada un deles. Pero o centro tan só ten un. Como van facer? No curso anterior, no 2023-24, a través do PROA Plus e tamén do programa Acompaña, este CEIP dispunha de 2 especialistas a maiores de apoio educativo ao alumnado con necesidades específicas de apoio educativo, dentro das súas aulas. Este curso, como ben sabe, o programa Acompaña desapareceu e a este centro non se lle concedeu o PROA Plus, polo que non conta con esas 2 persoas de apoio, a pesar de que quedou acreditado que este centro ten un porcentaxe maior do 30 que solicitaban as bases do PROA Plus. A Xunta contestou as reclamacións que fixo o director do centro cunha simple frase, que a cito textualmente: a cualificación non é a correcta. É dicir, vostedes convocaron menos efectivos dos que precisaban os centros galegos e a maioría quedaron sin profesionais para atender a todo o alumnado. Ese foi o curso pasado. Este curso, con máis alumnado de necesidades específicas, como xa lle recordaban na pregunta anterior, As Veigas dispón de menos efectivos. Un PT preferente, ten unha L e unha L compartido con outro centro, co Fermín Bozabrei, totalmente insuficientes para os que precisan PTs preferentes e para o resto do alumnado con necesidades específicas que a duras penas vai tocar unha triste hora a semana con un especialista. E como non foron atendidas todas as peticións reiteradas que fixo a dirección do centro, os pais e nais miráronse na obriga de ter que mobilizarse e hai convocada unha concentración para o vindeiro 19 de decembro diante do Concello de Pontareas para reclamar así os dereitos constitucionais dos seus fillos e fillas, aos que se lles está a negar a posibilidade de seguir avanzando. Un ano perdido que nestas primeiras etapas do ensino non se vai a volver a recuperar. Dende o BNG pensamos que é unha burla ás familias galegas con nenos e nenas con necesidades específicas de apoio educativo que a Xunta do PP en Riba alardee de ter contratado o maior número de profesorado de toda a historia. É o colmo, vamos. Hoxe estamos a demostrar unha vez máis todo o contrario. Con este exemplo, co CEIP As Veigas, con todos os centros que pasaron ao longo destes meses por este Parlamento, cos que todos os días salen en todos os xornais, cos que trouxemos hoxe e cos que virán no vindeiro pleno, está claro que
non hai docentes, que é unha trola verdadeira ese plan mega que vostedes sacaron da manga este ano e, bueno, que os docentes, dende logo, nos centros educativos brillan pola súa ausencia. Como xa lles dixeron, teñen a oportunidade de enfrentar estas familias que os están aquí e que as ven seguramente desde a súa casa para decirlle que motivos ideolóxicos e políticos aplican vostedes para non ter nos centros educativos todos eses recursos educativos que necesitan todos estes nenos en concreto. E, bueno, as familias está claro que padecen cada día frustracións das súas fillas e fillos de carecer destes apoios necesarios para sobrevivir dentro das aulas e, en riba, bueno, pues desesperadas ante unha reivindicación que a Xunta é perfectamente coñecedora, pero que desoe. Así que non podemos permitir pues, esa discriminación. Nun momento como actual, con un investimento da Xunta en material tecnolóxico e digital brutal, pues resulta curioso que precisamente o que non asa dentro dos centros educativos, pois esan docentes. Eso parece un pouco curioso. Con un 94% de inclusión do que vostedes alardean, bueno, pois evidentemente non é efectivo, senón non estaríamos a falar desto todos os días en todos os plenos e todas as comisións. As preguntas son claras, señor director xeral. Cando van a incorporar os especialistas necesarios para estes nenos con necesidades educativas e cando van a entregar os dispositivos que necesitan? Grazas.